Que tal? Boas noites. Agustín Fernández non se presentará a reelección como secretario xeral do PSDG na cidade. Agora afondamos no asunto. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Agustín Fernández anunciou esta mañá que non se presentará a reelección como secretario xeral do PSDG na cidade de Pontevedra. Fernández dixo que se trata dunha decisión que xa tomou no mes de novembro ao entender que non pode compatibilizar a xestión orgánica do partido co traballo da portavocía. Iso si, Fernández non descarta presentarse ás primarias socialistas para elixilo cabeza de lista da formación de cara ás eleccións municipais do vindeiro 2019. Agustín Fernández non seguirá como secretario xeral do PSDG-PSOE de Pontevedra. Así o comunicou esta mañá. Foi unha decisión que tomou hai tempo e que considera necesaria polo ben do seu partido. En Pontevedra sempre tuvemos a costumbre de diferenciar o candidato do secretario xeral, excepto no meu caso, e creo que agora a experiencia nos di que é mellor seguir diferenciando, porque o partido necesita moito tempo e a portavocía municipal, a candidatura, tamén necesita moito tempo. Por lo tanto, eu creo que a miña obriga é centrarme no grupo municipal, impulsar o grupo municipal. Estamos ano e medio dunhas eleccións, necesitamos meterlle toda a pasión que poidamos ao grupo municipal, e iso implica que o partido quedaría desatendido, non? Entón, a mellor solución, desde o meu punto de vista, é que outro compañeiro ou compañeira pois opte a Secretaría Xeral e, a partir de aí, coordinarnos e traballar coordinadamente para fortalecer o partido. Fernández di que de momento seguirá exercendo as súas responsabilidades dentro do partido. Claro, eso sin duda, non? Eu teño unha responsabilidade como responsable do grupo municipal, vou na exercer, e ademais vou na exercer con toda a pasión do mundo, porque creo que o partido está en un bon momento e que pode arrancar un mellor resultado no ano 2019, e esa ten que ser a nosa folla de ruta, non? Mellorar os resultados do ano 2015, e para eso a executiva vai a contar comigo para todo o que me necesite. De cara aos vindeiros comicios do 2019, non descarta presentarse ás primarias do PSOE para ser o cabeza de lista do seu partido. Se a pregunta é se teño pensado presentarme, eu digo que eu non descarto esa opción, non? Habrá unhas primarias, supoño que polo verano, un pouco antes do verano, un pouco despois, e aí haberá que decidir, non? Pero é unha opción que aí sí que non a descarto, non? Despois, pois a vida e as cousas da política poden levar por outros camiños, non? Pero esa opción está viva, sí. Para Fernández, o 2019 será un ano clave para o PSOE, un ano onde considera que o seu partido pode ter moito que dicir despois de todas as disputas internas. Bueno, o Partido Socialista ven de pasar un proceso a nivel federal intenso, non? Con unha crise importante que nos tuvo todo o ano 2017 metido en procesos de renovación interna. Eu creo que o Partido Socialista ten moito campo na capital, aquí en Pontevedra, non? Pasa que, bueno, as circunstancias non nos levaron a tomar decisións acertadas noutros momentos. Eu creo que agora estamos no bo camiño, que o partido está no bo camiño, que o partido tamén está no bo camiño en Madrid e en Galicia, e agora se trata de acertar a facer propostas e acercarnos aos cidadáns e que os cidadáns confíen en que somos a alternativa de esquerdas para o Concello de Pontevedra. Os socialistas elixirán deste modo o novo coordinador o vindeiro xoves 18 de xaneiro. O vicepresidente da Deputación asegura que os debates internos do PSOE causaron disfuncións no goberno da Deputación durante o mes de novembro. Asegurou no César Mosquera durante un almorzo informativo no que tamén falou do plan Revitaliza, da comarcalización do Parque de Bombeiros e da oposición. Neste punto, Mosquera chegou a dicir que o discurso da Marea está achegando sorprendentemente ao do PP. O vicepresidente da Deputación ofreceu un almorzo informativo para falar da actualidade do último semestre do 2017. Mosquera afirmou que no mes de novembro os debates internos do PSDG-PSOE causaron certas disfuncións no goberno da Deputación. Ao final non repercuteu, pero casi, sobre todo nos últimos estertores, digamos, falemos de novembro, por aí, pois sí que houve, digamos, a dinámica propia do proceso interno do PSOE, sí que creou, casi creo, afortunadamente superado, totalmente superado, algunha disfunción, sobre todo por estar ocupados, máis preocupados, digamos, polos procesos internos
que en algúns aspectos da Diputación dos que había que votar máis. Mosquera tamén falou da oposición, da que dixo que non estaba nada centrada nos temas propios da Deputación e incluso chegou a afirmar que, sorprendentemente, o discurso do Grupo Mixto da Marea se estaba achegando bastante ao do Partido Popular. O discurso, que este sí que é a gran novedade, o discurso da Marea estáse aproximando do PP dunha maneira sorprendente, absolutamente sorprendente, e non creo que sea polo representante que ten a Marea aí, sino polo que lle están mandando de outras zonas ou comarcas, pero con as preocupacións, En relación á comarcalización do Parque de Bombeiros, Mosquera foi claro. O vicepresidente considera que é un asunto do que se está falando moito, pero ten moi claro que a Xunta de Galicia non vai a facer nada por dita comarcalización. Non hai ningunha vontade por parte da Xunta de facer nada cos bombeiros. Nos lo dixeron expresamente o presidente, máis o señor Rueda, cando estuven ali ca vicepresidenta, Miseu, na entrevista. Nada, de nada. De nada. Máis que liala. En relación ao plan Revitaliza, Mosquera dixo que está sendo un éxito, con 36 concellos adheridos ao sistema de compostaxe. Sobre este asunto, o vicepresidente indicou que o compromiso dos gobernos locais é tratar o 75% dos residuos orgánicos mediante aproveitamentos naturais durante os vindeiros 4 anos. A Xunta licita o contrato para redactar o proxecto construtivo da variante de Alba. Para este trámite, o Goberno galego destina máis de 252.000 euros, segundo o recollo Diario Oficial de Galicia. As empresas interesadas nesta actuación, que ten un prazo de execución de 12 meses, poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 24 de xaneiro. A variante custará uns 5 millóns de euros. Será, segundo a Xunta, unha estrada estratégica para a vertebración da rede viaria de Pontevedra. Os pregos técnicos sinalan que a variante contará con 2 carrís de circulación, pero coa posibilidade de poder ampliarse a 4. A variante partirá da actual rotonda da PO 225 en Alba. A Casa das Campas acollerá ata o 17 de xaneiro a exposición A través da lente, unha mostra onde 5 estudantes de Belas Artes amosan o seu lado máis artístico, unido ao uso da cámara de fotos como forma de expresión. A exposición está comisariada por 2 estudantes da facultade, Paula García e David Zabalo, e recolle máis de 20 fotografías que tratan diferentes estilos e temáticas. Estes mozos realizaron unha escolma onde non hai series completas, senón unha escolma de intereses e liñas de traballo de cada un dos protagonistas que compoñen a mostra. Na exposición participan Oliver Alonso, Pilar Picas, Loreto Arnauz, Cristina Garre e tamén Iago Fontoira. O día deixa máis noticias en Pontevedra. En Pontevedra desfanse cada semana de media uns 4 matrimonios. Isto é alo menos o resultado que deixa entrever o partido xudicial no que se enmarca a capital do Lérez. Datos entre os que destaca que a maioría de quenes toman esta decisión decídeno despois dos 10 anos de matrimonio. A Rúa Oliva na cidade do Lérez sobresaltouse onde a noite ao rexistrarse un incendio nun ático do número 24 desa rúa. 2 camións do Parque de Bombeiros de Pontevedra, pasadas as 8 da noite, desplazábanse hasta ese punto da cidade. Foi necesario desaloxar a 2 persoas. Case unha hora máis tarde, os bombeiros abandonaban a zona despois de sofocar o incendio que tan só afectou a unha habitación. Xuño de 2016 comezou en Combarro rexistrando unha oleada de roubos de vehículos estacionados no paseo marítimo. Por estes feitos, a Garda Civil detivo 2 coruñesas de 29 anos. Ambos aceptaron unha condena de 6 meses de prisión por un delito continuado de roubo con forza en grau de tentativa, concorrendo en agravante de drogadicción. Pontevedra acollerá neste 2018 10 eventos deportivos extraordinarios, é dicir, nacionais ou internacionais. Serán citas que, segundo a concelleira de Deportes, traerán a Pontevedra alrededor de 40.000 persoas. Anxo Ribeiro dixo esta mañá que Pontevedra é a cidade a nivel estatal que máis eventos deportivos escolares organiza, segundo un informe do Consello Superior de Deportes. Pontevedra acollerá 10 eventos deportivos extraordinarios neste 2018. O primeiro xa tivo lugar a comezos deste mes co campeonato de balonmán e a este seguiránlle máis citas deportivas vencelladas coa loita, o waterpolo, a natación, a orientación, o tenis de mesa, o tenis, o triatlón, o squash, as carrilanas e o piragüismo.
Resaltar esa fortaleza que nos dá a celebración dos eventos deportivos como cidade, como posicionamento da cidade de Pontevedra e que sirve logo para dar a coñecer fora, é dicir, eu creo que eso é innegable, non? E o número de persoas que movemos en Pontevedra a través dos eventos, creo que non hai cidade en España, é dicir, sobre todo do noso tamaño, incluso máis que o faga, non? Así tamén as propias federacións españolas e galegas, pois así o manifestan cando miran para Pontevedra para celebrar eventos, non? Estes eventos deportivos traerán a Pontevedra alrededor de 40.000 persoas en 2018. 3 destas competicións servirán para testar os circuitos e instalacións internacionais do 2019, como por exemplo o Campeonato de España de Loita, que terá lugar neste ano e que será toda unha proba de cara ao Europeo de Júnior que acollerá Pontevedra no 2019. Logo temos o Campeonato de España de triatlón longa distancia, que ese test de cara pois ao Mundial que se vai a celebrar no 19, o festival, e que este ano se desenvolve en Dinamarca. E logo tivemos tamén o Mundial de Balonmano, o Campeonato de España de Seleccións de Balonmano, que desde logo nos serviu moitísimo de test e como experiencia para a celebración dun Mundial Júnior e para aprender moito, non? A repercusión económica de todos estes eventos é moi importante para a cidade. Por exemplo, co Campeonato de España de Seleccións Territoriais e o Memorial Domingo Bárcenas, a cidade de Pontevedra contou no mes de xaneiro unha época do ano baixa turísticamente cunha ocupación do 70%. O Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra collerá esta fin de semana o Campeonato Galego Alevín Mixto. Será o vindeiro sábado 20 de xaneiro cando este centro acolla o Campeonato Galego Benxamín, onde xogarán o Waterpolo Pontevedra e o Club de Santiago. Pero, bueno, nós simplemente, como Club Waterpolo Pontevedra, pois, como sabedes, sempre estamos dispostos a organizar todas estas competicións de ámbito autonómico, e inda que pois supón un esforzo e un traballo a maiores, pois consideramos que é unha oportunidade máis para seguir promocionando o noso deporte do waterpolo. Nosotros, como siempre, organizamos las cuestiones con los clubs. El campeonato saldrá fantástico, habrá un ambientazo en la piscina, porque sí que es verdad que estas categorías llenan la piscina. Sudarán mucho padres y los que vengan a verlo, porque el ambiente es durillo y siempre. O primeiro campeonato deste ano, Galego Alevín Mixto, terá lugar este sábado 13 de xaneiro, unha cita onde competirán 7 equipos de 5 clubs de Galicia, xa que o Pontevedra e o Club de Santiago teñen 2 equipos. A cita desenvolverase de xeito intensivo neste centro de tecnificación deportiva, cun horario de 11:30 a 1:30 da tarde e de 4:15 a 8:15. A vindeira semana, o día 20, este centro acollerá ás 11:30 da mañá o Campeonato Galego Benxamín, no que xogarán os únicos 2 equipos galegos con grupo nesta categoría, o Waterpolo Pontevedra e o Club de Waterpolo de Santiago. Contrastes, o faladoiro conducido por Eugenio Giraldez volve á grella de Canal Rías Baixas tralo Nadal. Será dentro duns minutos, como sempre, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Nos volvemos mañá a partir das 9:30. Boas noites.